amiguillos y amiguillas, volvo a estar por aquí, pois vos traio novas fresquiñas para vos. Durante o mes de maio, a biblioteca seguirá aberta no tempo de lecer. E atención, incorporamos un obradoiro de teatro para deixar voar a nosa imaginación e representar historias maravillosas. Tamén estive mirando por aí e xa vin que tedes as pezas únicas case listas para sair cara ao seu destino. O sábado 17 de maio, Día das Letras Galegas, será o momento de descubrilas. E non vos esquezades de marcar no calendario o 30 de maio, venres, porque estades convidados e convidadas á miña festa de aniversario na hora de ler. Agardo vos aquí na biblioteca con moitas sorpresas. Pero isto non remata aquí, porque o 6 de xuño vai ser un día moi especial na nosa escola. Celebramos a Cervoforiada. Por qué? Pois porque este ano o Día das Letras Galegas está dedicado ás cantareiras, esas mulleres maravillosas que mantiveron vivas a nosa música e cantigas populares. Na foliada de Cervo imos ter, atención, atención, 6 obradoiros cheos de arte, música e tradición. Teremos un obradoiro de elaboración de instrumentos tradicionais, outro obradoiro de percusión, outro de canto, de baile, de ilustración e obradoiro de rimas e cantigas. E iso non é todo. O alumnado do CEIP Península da Paz virá compartir esta gran festa con nós. Para rematar a mañá, teremos unha gran festa con grupos tradicionais da nosa contorna, onde poderemos bailar e cantar todos xuntos. Así que xa sabedes, o 6 de xuño, preparado o voso mellor sorriso e vide con ganas de gozar, cantar, bailar e celebrar a nosa lingua e a nosa cultura. E sen máis, despídome de vos. Bicos e apertas, amoreas.